Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos coa información nesta xornada de luns, día 29 do mes de xullo, un día de novo marcado polas altas temperaturas e no que imos a falar pois das actividades deportivas e culturais, os cursiños de informática, porque estamos nos últimos días para poder anotarse. Tamén lles imos a falar de un pleno, mañán martes, día 30, haberá un pleno extraordinario ás 9 da noite que será retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. Falaremos tamén do proxecto Aloumiños que comenzaba hoxe e se vai a celebrar en diferentes parroquias do Concello para os maiores. Saberemos en que consiste. Lembramos tamén que esta pasada fin de semana tivo lugar a edición número 25 da Festa do Cochiño e da que imos a ver unha reportaxe que miraremos nos próximos días máis ampliado. Falaremos das axudas individuais para a atención de carácter biopsicosocial, das axudas á natalidade, do campamento de verán que aínda queda unha quenda pendente, por se alguén quere notarse, e da ITV de maquinaria agrícola que está na Silva xa dende a pasada semana e vai estar hasta pasado mañán no campo da Feira da Silva. En canto ao tempo, pois para mañán seguiremos con tempo seco soleado e temperaturas altas. Como decíamos, estamos nos últimos días porque durante todo este mes de xullo era o plazo aberto para anotarse nas actividades deportivas e culturais que o Concello de Cerceda promove ao longo da vindeira temporada 2024-2025 e que se levan a cabo pois en Cerceda e na Silva, actividades como patinaxe, actividades como judo, como actividades na piscina, fútbol, en calquera caso actividades tamén, aparte das deportivas, entre elas as que estamos nomeando e outras máis, así como actividades culturais e de ocio, como pode ser pintura, debuxo ou incluso inglés. Para eses cursiños, para esas actividades, hai que anotarse, teñen que facelo ao longo de o que resta deste mes na planta baixa do Concello, no rexistro, ou se queren pola sede electrónica en www.cerceda.org. E tamén este mes é o mes para anotarse nos cursiños de informática e de uso e manexo de teléfono móvil, tanto os cursos de informática de adultos como para nenos e os cursos de manexo de teléfono móvil que son para adultos. Estas actividades, os de informática e de uso e manexo de teléfono móvil, son gratuitas e se imparten a través do aula de informática do aula CEMIT de Cerceda. Si queren anotarse para os cursiños de informática, para o uso e manexo do teléfono móvil, teñen que anotarse tamén no Concello de Cerceda, no rexistro que está na planta baixa ou por sede electrónica. Lembrarlles que os cursiños de informática hai para adultos e para nenos, tanto de iniciación como de perfeccionamento, e os cursos de manexo do teléfono móvil para adultos, no que aprenderán, evidentemente, o máis básico do manexo do teléfono móvil, aínda que xa se meterán tamén aqueles que xa teñan máis coñecementos en máis profundización no que o manexo do teléfono móvil ou da tablet. Estes cursos se van a levar a cabo en varios puntos do Concello, no local social da Baixa, de Cerceda, na Silva, na antigua escola, en Cerceda, no centro cívico, en Encrobas, en Pontoxo, en Meirama, na antigua escola, igual que en Queixas, na antigua escola, en Rodís ou en Xesteda, no novo local social. Son gratuitas, pero teñen que anotarse previamente. Ímonos a falar de un pleno porque na xornada de mañán hai un pleno extraordinario. Mañán, martes, día 30, hai pleno extraordinario no Salón de Plenos do Concello a partir das 9 da noite. Un pleno no que terán como puntos no orden do día o primeiro, o acordo de participación no POS adicional 2024. O segundo punto será o acordo de incorporar o arquivo audiovisual á sesión de actas da sesión de pleno da corporación. E o terceiro será un acordo para denominar Rúa Rafael Rodríguez Martín Rafa, recentemente falecido, director durante moitos anos do Colexio Celso Emilio Ferreiro de a Silva, pois acordar denominar unha rúa a Rafa. Un pleno, insistimos, que non terá mocións, ni rogos, ni preguntas ao ser extraordinario. Será mañá martes, día 30, e poderán velo en directo na radio e na televisión de Cerceda a partir das 9 da noite.
Falámoslles agora do proxecto Aloumiños para maiores de Cerceda. O Concello de Cerceda está traballando conxuntamente co Sergas e co Colexio de Educadores Sociais para botar a andar o proxecto Aloumiños que se realizará nos concellos do rural, entre eles o de Cerceda. Un programa para maiores donde unha educadora social estará a súa disposición para contribuir a mellorar a saúde dos veciños e fortalecer os lazos sociais por medio de actividades como xuntanzas, andainas, conversas e demais. A presentación deste proxecto se vai a levar a cabo en diferentes locais sociais de todo o concello, no que haberá un almorzo incluído. Se vai a levar a cabo, como decimos, nas diferentes parroquias. Hoxe se levaba a cabo xa hoxe luns día 29 en Meirama e en Encrobas. Mañán martes, día 30, será na Silva, na antigua escola, ou en Rodís, tamén na antigua escola. O mércores será en Queixas e tamén será en Cerceda e tamén no Piñeiro, en Cerceda. Recordar que é unha actividade gratuita, non é preciso anotarse previamente, aínda que se queren poden chamar aos servicios sociais para obter máis información ou para anotarse no 981 68 60 68 e se non poden dirixirse directamente a esas horas e a eses lugares estes próximos días para realizar, para anotarse no proxecto Aloumiños para maiores. Agora falámoslles da festa do Cochiño. Este pasado sábado, de novo, foi multitudinaria a festa do Cochiño, que se viu, ademais, beneficiada polo bo tempo, aínda que pola mañán chegou incluso a orballar moi temprano. Xa a primeiras horas da mañán o tempo foi mellorando, incluso as temperaturas foron ascendendo e fixo calor durante toda a xornada nese recinto, no recinto verde do Acevedo, no Xardín Botánico, no paseo fluvial. Aí se instalaron as carpas dos veciños, carpas de visitantes, de familias, de amigos, cada vez carpas pois con máis, en este caso, complexidade, donde con orixinalidade conseguían pasalo durante toda a xornada o mellor posible. Había, lóxicamente, tamén as carpas principais dos organizadores do evento, do Concello, que a través da empresa Juan Guerra, se encargaba precisamente de repartir o pulpo, churrasco, as racións e tamén de Cochiño. Foron máis de 1000 as retiradas previamente, pero ali mismo, no lugar, foron retiradas outras tantas tickets ali mismo no lugar. Imos agora a pararnos un pouco neste evento, neste acto. Durante os próximos días teremos a oportunidade de ofrecerlles máis reportaxes. Hoxe imos a escoitar o que nos decía o propio alcalde de Cerceda e tamén os que se encargaban de facer as racións. Aicano, como este ano? Pois de momento ben. A xente, se o día está clariño, sale, se non costalle máis salir. Pero bueno, agora parece que está chegando a xente. Sí. Bueno, pero había reservas, ¿no? Sí, había máis 1000 e pico largas, sobre 1200, 1300 por aí de andar, sí, reserva. Todo iso estaba asegurado e cobrado. Bueno, falábamos todos estes anos que é unha responsabilidade, por eso tes aquí a funcionar a todo o mundo, porque en breve a xente vai a querer comer. Sí, a responsabilidade é moi grande, montar isto danos moitísimo traballo, hai que organizar sobre todo por familias, porque hai aí, non considero a familia, pero igual hai 100 ou 200 familias que hai que marcar o sitio onde se van a sentar. Votamos o obispo e ante o obispo un par de horas e a veces nos equivocamos e hai que volver a empezar, e hoxe chega a xente aquí ao sitio e sabe perfectamente onde se ten que sentar. Entón, danos moito a lata, montar todas as carpas, montar as mesas. Aquí hai un montón de personal traballando, e isto é latoso. Debemos ser uns 25 ou 30, sí. Por lo que me dicides, casi vos dá máis traballo colocar as mesas, ordenar a xente que facer o xantar. Colocar as mesas, iso é un traballo que dá, e despois organizar todo por familias. Bueno, isto tamén é latoso, aí hai un montón de xente facendo aí churrasco, e o cochinillo, houve que antes preparalo ao forno, vai todo programado. Botamos un montón de días puntualizando todo a ver se non falla ningún detalle, porque un mínimo detalle que te despistaches no último momento solucionalo non é tan fácil. Pero sí, aí está, aí onte había xa o carbón, xa viñeron o necesario para xa, tuvo a bebida xa ao frío, onte pola tarde xa se rellenaron as neveras, se ven hoxe non enfría. Todos esos detalles hai que prevelos. E que pasa se, por exemplo, ahora de repente ven máis xente da que está previsto? Tedes por si acaso... Sí, hai material, sí.
Temos material en veda previsto, se aquí se acaba, en media hora temos aquí máis material. Bueno, o fuerte agora, cando ese grupos todos que están aí de mesas, veñen buscar o churrasco, o cochinillo, o polo, todo o pulpo, as bebidas. Entón, agora sí, hasta as 3 da tarde, 4, hai que dar o callo, como se dice. A nós gustanos que a xente marche contenta, que non escatimamos sacrificio, calidad, esperamos facer unha elaboración, e calidad e todo, o servicio, que marche contentos. Cando uns solicitan ano tras ano é por ahora. Sí. Si este creo que o que non lo organizamos debe ser o terceiro, creo, non? Terceiro. Antes... Porque por o noso concello andades en outras festas. Sí, outras cousas, sí. Sí, pero bueno, os outros é máis fácil. Montar unha pulpada, unha churrascada en calquera sitio, eso é de diario, pero montar eso... É un reto, efectivamente. O certo é que hoxe é un día de encontros, como ben temos dito nalgúnha ocasión, non? Máis de 1000 racións xa estaban vendidas previamente, eses sitios están reservados e, polo tanto, dende que aparquei o coche, o único que fixen é falar ca xente, porque cruzaste con moitísimas persoas, algunhas ao mellor levas meses sin velas, é normal saudarse, darse dous bicos, e falar das últimas novas que houbo, de como lle vai a familia. Aproveitarán tamén para pedir cosas. A verdade, de momento, no día de hoxe non, porque normalmente eu sempre levo un blog de notas a nivel mental onde vou poñendo recados e de momento non tiven ningún recado novo, pero que non che caiba dúbida que durante o día vou ter algún, eso está claro. É unha festa que, por un lado, está o encontro, por outro lado, está a contorna, o que sempre decimos, unha contorna privilexiada, ao lado do parque acuático, ao lado do paseo fluvial do río Cabancos, ao lado do xardín botánico, e, polo tanto, é unha festa moi bonita, con moitísimo colorido. Un céspede que está moi coidado, e o certo é que o diñeiro que se gasta en xardinería ao ano non é moco de pavo por parte do Concello de Cerceda, non? Porque no seu día, incluso a nivel experimental, si se consultara o que costaría por parte dunha empresa. Eran cifras inxentes, cifras que están preto dos 200.000 euros e xa estamos falando dun orzamento de fai anos. Facémolo con personal propio, a grandísima maioría, e tratamos de telo cuidado. E por outra parte é unha festa musical. Están aquí os Biqueiras de Ordes, está a Asociación Cultural San Martiño de Cerceda, están os Faíscas da Pontraga que sempre nos acompañan nesta data e pola tarde, noite, dúas das orquestas máis características de Galicia, sen dúbida, probablemente as máis coñecidas xunto co Panorama, que son a París de Noia e os Satélites. Polo tanto, cabe agardar un día de moitas alegrías, de moitas satisfaccións, que todo transcurra ben. Eu sempre digo que neste tipo de eventos hai que coidar das 3 S's. Saúde, seguridade e sociedade. Sociedade en canto ao encontro, seguridade en canto a ese compromiso das forzas e corpos de seguridade do Estado, Protección Civil, Policía Local, aos que lle hai que estar moi agradecidos, porque canto máis medra a festa, por suposto, tamén maior é a necesidade e a exixencia que hai con respecto á planificación, e despois esa parte de saúde, de que todo cumpla un pouco pois cos criterios sanitarios mínimos, que estamos seguros de que se vai cumprir con eso. E agardo que a xente disfrute moitísimo da festa, porque para eso está. É unha festa, é un día ao ano, hai moitísimos problemas sempre multidimensionais que a xente lle afectan durante moito tempo e, polo tanto, cando hai un día como hoxe, hai que aproveitalo para disfrutar. A vida é curta e hai que vivila, aproveitar o aquí e o agora. Cando planificas, organizas e traballas, iso xera confianza e esa confianza desemboca en tranquilidade. Por lo tanto, eu afronto a festa con certa tranquilidade e cando a tes que afrontar con ansias e con preocupacións é síntoma de que non se planificou ben anteriormente. Nós tratamos de facer unha boa planificación todos os anos. Recollemos algunha cuestión na cal creo que se pode mellorar e de momento vou na reservar, pero estou convencido de que para a edición do ano que ven incluso poderemos mellorar nalgún aspecto que xa estuven vendo por aí, porque lóxicamente a cabeza do alcalde... Xa me está provocando de que me diga que pode ser. Para o ano que ven adiantareicho, pero simplemente decir que a cabeza do alcalde traballa permanentemente, nunca deixa de ser alcalde e sempre se vai fixando de algún detalle e hoxe non vai ser un día distinto, se ben é certo que, por suposto, son un cidadán máis da Cerceda e tratarei de disfrutar todo o posible deste acontecemento. Cando unha festa leva 25 anos sendo un éxito, cun orzamento semellante
tratar de mellorala é tremendamente complicado, pero sempre hai detalles de colocación, de organización, nos cales se pode mellorar. Sempre aportar algo novo, sempre tratar de mellorar, e iso é algo fundamental. Ser perfeccionistas moitas veces tamén é o que te leva a conseguir grandes resultados, e nós seguiremos sendo perfeccionistas con esta festa, que non hai que olvidar que cumple este ano 25 edicións, dende do ano 97, que empezou como comezan case todas as cousas grandes, dun xeito casual, dun xeito modesto, como ben expresaba aquí o señor García Liñares o ano pasado, que pensaran ata o último momento a ver por que produto tirar. Tirouse polo cochiño, en principio iban a ser 200 kilos, finalmente tiveron que ser 600, e pouco a pouco ese conglomerado foise incrementando, foise aderindo toda esa parte social, toda esa parte musical, por suposto a contorna, porque a Festa do Cochiño tamén foi testigo do desenvolvemento de toda esta zona. Os locais que aí están, o polígono industrial, o parque acuático, o xardín botánico, o paseo fluvial do río Cabancos, que hai que recordar que interconecta directamente coa Vía Verde, e todo eso foi xurdindo a posteriori do que foi a Festa do Cochiño. De algún modo xa debía de haber unha visión de que aquí se iban a desenvolver grandes proxectos, grandes infraestructuras, así foi e así seguirá sendo, e desde logo hoxe é un día para celebralo. Comentaban outro día de determinadas festas, incluso algunhas de interese turístico, que sí teñen un gran impacto en canto a visitantes, pero non teñen ese tirón dentro da xente do propio concello. E, sin embargo, aquí sí é certo que a xente tira moito por esta romería. Cada quen disfruta a súa maneira e hai moitísimas persoas de Cerceda. É tremendamente difícil aglutinar nun encontro tanta xente do propio concello como se produce neso. E iso a nivel de cohesión social, a nivel de identidade e de orgullo colectivo é un factor moi importante. Por iso, para nós, o Cochinillo non é unha parte coyuntural dentro da xestión do concello. É unha parte estrutural, unha parte que levamos con moitísimo orgullo, con moitísima determinación, e seguiremos traballando, como non, por melloralo, e desde logo agardamos que este ano tamén sexa un éxito. Pois agora, despois de falarlles do Cochiño, donde haberá dos próximos días máis reportaxes nas propias carpas, ímonos a falar agora de axudas que o Concello de Cerceda otorga, en este caso, unhas axudas de carácter biopsicosocial a menores que se otorgan nesta anualidade e que teñen de plazo para solicitalo ata o día 31 de outubro. Se poden solicitar as axudas individuais de pago único de 300 euros para a atención de menores con trastornos no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelos. Se alguén quere solicitalas ou ter máis información delas, lembren que son 300 euros que se poden solicitar a través do Departamento de Servicios Sociais. Poden consultar calquera dúbida na terceira planta do Concello ou por teléfono polas mañáns no 981 68 60 68. E se queren ter máis información directamente na páxina web municipal, aí atoparán as bases destas axudas que deben presentar despois no rexistro do Concello ou por sede electrónica. Outras axudas que concede o Concello son as axudas de fomento de natalidade e asentamento poboacional. O Concello de Cerceda un ano máis dá unha axuda de 300 euros por fillo nacido ao longo deste ano 2024 ou tamén por acollemento ou por adopción. En calquera caso, as bases para poder solicitalas tamén están publicadas na páxina web do Concello e as solicitudes poden presentalas ata o 30 de novembro. Tamén no rexistro do Concello, na planta baixa, ou pola sede electrónica en www.cerceda.org. Nestes intres se está levando a cabo a terceira das quendas dos campamentos de verán que o Concello de Cerceda promove para a conciliación da vida familiar e laboral e para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época estival. Dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos, se está levando a cabo no Centro Cívico, na Polideportiva Municipal e con saídas ao Parque Acuático. Se realizan actividades de manualidades, aire libre, deportes ou cociña. Insistimos nelo porque aínda queda pendente unha quenda. Se alguén quere anotarse a esa quenda que queda pendente, pode facelo no rexistro do Concello, na Casa Consistorial, na terceira planta ou por sede electrónica. Son quendas de 15 días aproximadamente, a que queda é do 7 de agosto ao 21 de agosto. Do 7 de agosto ao 21 de agosto o precio por quenda é de 50 euros, se se quere no horario normal, que de 9 a 2, de 9 da mañán a 2 da tarde, ou se se quere o horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, o precio xa é de 70 euros, que incluye tamén o almorzo. O precio para os segundos irmáns na mesma quenda será de 30 euros.
Se está levando a cabo a ITV de maquinaria agrícola a cargo da empresa Supervisión e Control, que se encarga precisamente da ITV en Galicia. Pois a ITV de maquinaria agrícola se está levando a cabo na Silva, no campo da Feira da Silva, dende o pasado venres ata o próximo día 31, é dicir, ata o próximo mércores, está a ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva. Poden achegarse ata ali, por se aínda quedan prazas vacantes, ou poden chamar o teléfono 902 30 90 00 ou a páxina web www.citv.com. En canto tempo na xornada do martes iremos recuperando a influencia anticiclónica, pero aínda teremos aire frío en altura. Con isto, os teus mañán van a quedar con algo de nubes durante a mañán, pero que a medida que transcurra a xornada irán despexando completamente. Podes dar algún chubasco trebuento nas zonas de montaña por nubes de evolución, pero en xeral o ceu na nosa zona estará con nubes que non impedirán o paso do sol. En canto ás temperaturas, pois se sufrirán un descenso que evidentemente será importante, pero seguirán sendo temperaturas axeitadas para esta época do ano, xa que estamos tendo temperaturas elevadas. Os ventos van a soprar frouxos do sur ao suroeste durante a mañán, rolando ao oeste, noroeste pola tarde, que poderían traer néboas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.